A terra para min foi no todo, o que nos deu a vida. Teño 82 anos, desde os 10 ou 15 anos fun labrega toda a vida. É do que se vivía, que cosechábamos para vender o viño e bebelo, por supuesto. Agora progresou moito e viven mellor que vivimos nós. Eu caseime de 17 anos, fun feliz toda a vida. Andábamos sempre xuntos e todo era amor, todo era amor. Traballábamos xuntos e todo era amor. E o amor, para a miña idea, entra desde os 20 aos 30. Despois dos 30 para diante, xa se me fai... Non é o amor aí como ten que ser. Porque xa hasta os 30, despois xa están experimentados da vida. E de outra maneira, pois desde os 20 aos 30, todo é amor. Todo é amor. A soledade leva moi mal, porque soliños, soliños. Claro que teño fillo, pero claro, ten a súa familia, e vive na súa casa, veme visitar todos os días. Pero xa non é o mesmo. Pois eu quedei viúda, fai 5 anos, e tuve unha pérdida moi grande. Que eso non supera nadie. Para escapar da soledade, que estou así, non síntome mal, así sola, pois entón salgo cara aquí, cara a finca, e distraio-me aquí facendo algo, e distraio-me así. Pois eu nací no 38. E despois veio por a guerra, claro. Non había nada, ao tempo non había nada. Se cadra iban os meus pais a compralo aí cara a eses sitios, o grau, e viñan no camiño e asaltábanos, e marchabanlle co grau, e viñan sin cuartos e sin grau. E así que pasamos fame. Pois o meu pai xa lle dixen que fora un músico bo. Cando vou no circo, a veces non era por non ter se cadra, porque ir ganaba, pero non había onde comprar, non había onde comprar, habías que pasar fame. Creo que esta pandemia fixo máis grande a outra gran pandemia que xa leva ben anos connosco, a da soidade. Ese andazo que non somos quen de frear. Celsa, sorpréndeme moito que che deu que lle deches á terra e como agora acodes a ela para non te sentires soa. Ter cartos para mercar e non ter que mercar tamén me dá que pensar. Na miseria que había máis unidade. Todos éramos unha piña, os veciños, todo. Agora a xente é máis independente que antes. Métense nas casas, sea que agora como hai as televisións e esas cousas así, antes nos barrios, ás noites, no verano, xuntábamos todos os veciños e ali e pasábamosla moi ben, conversando e eso. Agora isto xa non o hai. Apiñámonos todos alrededor do lume, e cada un falaba o que fose, uns chistes, e pasábamos así ben. Toma, Rubén, a ver que tal se te dá o sacho. Pois vamos alá. Vouche enseñar a facer un rego. Moi ben. Primeiro é coller ben o sacho. Agora... Reto, non? Non cavar moito no fondo. Non. Non porque está dura. Vale, voulle dar. Olha tú.
Ai, meu fillo, non te se dá nada ben. En como non te se día mellor a cámara. Vaya, gracias, muller. A terra non pode vir por rego, non? Non. Non. Pero a terra tamén está mala hoxe. Ai, sí, para min está mala Está todos os días. caxiada, non se colle a terra como é debido. Bueno, pois ímolo deixar, se che parece, e iremos para a casa. Pois ala. Pois vamos. A miña mamá foi unha valiente na vida, tamén da agraria, traballando toda a vida. Despois, no final, pois veu por onde a min, estuvo moi coidadiña despois no final da vida, hasta que falleceu ali na miña casiña. Miña nai chegou case aos 100 anos. A coidadora coideina o mellor que pude toda a vida, desde que veu por onde a min. O meu papá, se me acorda dele, é que morreu moi xoven. Era unha persona moi buena, moi buena. Xa te digo, primeiro anduvo no circo, despois veu e aplazouse aquí a unha orquesta, chamabanlle a Orquesta de Puga, que era a mellor orquesta de por Galicia. E despois xa foi deixando. Xa se empezou a poñer mal, porque el padecía os bronquios. Quedo con como che mudou a cara cando falaches dos teus pais. Canta ternura e agradecemento. Quedo con como moitas como ti vos convertestes en coidadoras ao longo da historia, porque vos si estivestes á altura do que eles nos deron. Creo que en Galicia o único que pode unir máis ca unha taberna é unha boa lareira acesa. Acórdame como se fose hoxe, cando era un cativo e miña avoa puña os contos. O lume da lareira puña a luz daquela velada. O avó e os seus grolos no caldo que cambiaba de compás cando se atravesaba unha berza puñían a banda sonora. Eu fui emigrante e falo moi ben da emigración. A nós onde fomos tratáronnos como se fóramos de familia. A mala suerte de que pudemos botar pouco tempo. Tivemos que virnos por o papá do meu marido, puxose enfermo e tivemos que virnos, senón botaríamos anos alá, porque nos trataban moi ben. Pois estivemos en Alemania. Hombre, a terriña dun extrañase sempre. A morriña é extrañar o sitio dun. E os gallegos somos moi morriñosos. Sí. Sí. Por qué? Acórdanos así, a terriña dun. Porque eu se vou vivir, por exemplo, a Madrid, pois xa non me encontraría tan a gusto. Porque somos morriñeiros. Moreiras é un pueblo maravilloso, hai máis cabelo. A parte de bonito, ten moi boa xente, que nos comunicamos todos. Nos tempos que estamos, a xente escapa da terra. Todo é oficios, todo é o que hai agora. Porque a terra é moi traballosa e non dá moito por venir. Era do que se vivía. Tiñas un par de vacas que che daban o leitiño que se vendía. E de aí criabas un par de cerdos. E que aquel par de cerdos pois se arreglabas case todo o ano de compango. Ao tempo se compraba un pescadiño, que non había nin as carnicerías, como hai agora todo. Ao tempo non había. E así se vivía. Felices, felices. máis que é agora a xente. Moi felices. O diñeiro, moitas veces, confúndenos e moito. Fai a xente máis soberbia, que non é como antes que todos éramos humildes. Agora a xente que ten algo parece que se sube á parra. Ao final, todos imos acabar ao mesmo sitio.
Claro que todo ven da terra e acaba na terra. Eso é así, foi sempre así e será. Arrieiros Somos pretende darlles voz ás mulleres como a ti, para que a xente non escape da terra, para que reflexionemos en por que as persoas que menos teñen son as que máis sorrín, en por que houve un tempo no que queimamos ou regalamos os carros das vacas, no que disfrazámolo la pedra de perlita, no que quitamos as lareiras das cociñas. De que queríamos fuxir? Ben sei que é moita pregunta para un só capítulo. Brindo pola túa humildade, Celsa, e polo teu sorriso, porque cantos máis sorrisos haxan mulleres como a ti, máis empatía haberá na sociedade. E sabes que? Non podo estar máis de acordo contigo. Moreiras ten boa xente, sí, e eu coñecín en ti unha das mellores. Marcho coa morriña por volver a xiña, deica logo a rieira.